Xeración á Fábrica é unha iniciativa da Concellería de Ensino e Xuventude de Oleiros que está localizada na fábrica, no Centro de Información Xuvenil. É precisamente ese o lugar en donde o persoal técnico e político deseña as actividades que van dirixidas á xente moza. Xurde coa necesidade de coñecer como é a poboación moza de Oleiros, de cales son as súas necesidades, as súas demandas, o seu día a día e como se pode mellorar. Hai todo un traballo de portas adentro, de reunións internas co personal político e técnico do Concello para coñecer como se executan, como se planifican eses programas, eses servicios e esas actividades que están dirixidas á mocidade. Pero o punto forte de todo este proceso é o contacto directo coa xente moza de Oleiros. Me lo pasé muy bien, me gustó bastante, conocí a gente nueva, vine con la idea de, pues, a ver si aporto algo y que lo escuchen de verdad. Grata sorpresa de que haya jóvenes muy inquietos que buscan hacer cosas, buscan cambiar. Creemos que precisamente da participación conxunta destes encontros sairán ideas moi positivas que van a cambiar un pouco, pois, a percepción da mocidade deste concello. Un canal de que la gente pueda expresar sus ideas, sus inquietudes y con eso intentar, pues, aportar un grano de arena a las cosas. Acercan sobre todo a la juventud a lo que es planificar, organizar y llevar a cabo proyectos que muchas veces ellos desean, pero que o por falta de ganas o incluso falta de iniciativa más bien, no se llegan a hacer. É unha oportunidade para toda a xente moza de Oleiros. Poden xuntarse, crear colectivamente, poden soñar que Oleiros queren, cal é o Oleiros que necesita a xente nova. Ya que se nos brinda la oportunidad, ¿por qué no aprovecharla al fin y al cabo? Quiero decir, si tantas ganas teníamos de que nos diesen la oportunidad para ello, ¿por qué no aprovecharla en este momento? Y me apunté sin saber muy bien de lo que iba y pensando que no se iban a considerar tanto mis ideas al ser de los más jóvenes, pero al final no, se han considerado tanto mis ideas, al igual que las de otras personas más mayores, y pensaba que no iba a ser así. Quiero que esto siga adelante, que se haga más veces. Que vengan sin miedo porque no tienen nada que perder. Podemos conseguir algo en lo que todos parece que estamos de acuerdo, pero nadie es capaz de llevarlo adelante. A xente vaise con moi boa sensación de que se está escoitando e de que colectivamente podemos construir un lugar moito mellor para todos, no que a veces, pois, tamén os máis adultos tendemos probablemente a estereotipar esa mocidade e simplemente o que necesitamos é escoitalos.